Martiño Noriega non o vai ter nada fácil para gobernar e a oposición quixo demostrarllo no pleno desta tarde. PP, PSOE e BNG xuntaron os seus votos contra a proposta de Compostela Aberta no que ten que ver cas dedicacións exclusivas e ca representación do Concello en diversos órganos como o Consorcio. Os tres grupos da oposición puxeron o acento nunha cuestión de formas e recriminaronlle a Compostela Aberta non ter levado ao pleno o persoal eventual, como se ven facendo dende a chegada da democracia. Para populares, socialistas e nacionalistas, o executivo de Martiño Noriega non exerce o diálogo do que tanto presume. Máximo, cando un dos seus compromisos electorais, tal e como recolle o seu programa, era, leo textualmente, o de recuperar a centralidade do pleno como órgano de decisión. A nos parecenos curioso este xeito de recuperar a centralidade do pleno cando a primeira decisión que toman é que algo que sempre se debateu no pleno deixe de facerse. Claramente, para o Grupo Socialista, que non se traia por primeira vez dende 1978 o conxunto dos entes instrumentais para a aprobación do pleno, claramente é unha modificación dunha tendencia para nós democrática que sempre estivo presente nos plenos de organización deste Concello. Compostela Aberta fala de espazos para o consenso, leva falando diso dende que chegou ao goberno municipal, pero non fai gala en absoluto dese diálogo cando ten que pasar das verbas aos feitos. Críticas ás que respondía a voceira de Compostela Aberta xustificando a convocatoria do pleno pola pouca intención da oposición de mover as súas posturas. Marta Lois cualifica de obsceno asegurar que o goberno non ten vontade real de diálogo. Resulta obsceno ou absolutamente injusto que pensen que levamos unha oferta pechada, inflexible e que non atendía a criterios responsables e democráticos de proporcionalidade. Dito isto, a proporcionalidade ten un criterio que hai que combinar con criterios políticos e de responsabilidade de goberno. A marxe das formas, no pleno fíxose pública a proposta de Compostela Aberta pro reparto de dedicacións exclusivas. A intención do goberno era quedar con 9 fronte ás 2 do PP, a dedicación e media do PSOE e unha última pro BNG. Dese xeito, destacan dende Compostela Aberta, o goberno tería o 67% das dedicacións e a oposición o 33% restante. Son porcentaxes que nunca se viron no Concello de Santiago. E había unha posición que vivía dunha filosofía de cambio de roles respecto a outras legislaturas, que era o tema da proporcionalidade, sin diferenciar a responsabilidade do goberno da responsabilidade de oposición. E aí é onde hai un cambio, onde hai unha pregunta por que a nos toca isto, e non o que eran as legislaturas previos equipos de goberno. Incluso tendo en conta que non temos maioría absoluta e porcentualmente está equilibrado os porcentaxes dos que decía Marta, porque temos 10 concelleiros. Só o PP amosou no pleno as súas reticencias a esta proposta, lembrándolle a Compostela Aberta que non se poden comparar porcentaxes con pasadas legislaturas porque nesta hai un grupo municipal máis. Agustín Hernández asegura que o goberno ten sobre a mesa dúas propostas dos populares que poderían suscitar o consenso. Nin é xusta, nin é equilibrada, non en relación entre o goberno e a oposición, volvo a repetir, sino na propia oposición, nin no número de dedicacións. En todo caso, o alcalde quixo restarlle importancia á falta de acordo deste primeiro pleno. Martiño Noriega di que hai que desdramatizar, invita aos demais grupos a presentar contrapropostas públicamente e advirte que Compostela Aberta non sobrepasará as súas liñas vermellas. Pois isto era o que acontecía esta tarde, pero a falta de acordo xa quedaba evidenciada pola mañá o remate da cuarta e última xunta de voceiros previa ao pleno. O alcalde reiterou que hai liñas vermellas que Compostela Aberta non estaba disposta a traspasar na negociación e insistiu en que a súa proposta para as dedicacións exclusivas era igual a de legislaturas anteriores. Por primeira vez, Martiño Noriega deu os números e explicou que a súa intención era que o 66% das dedicacións foran pro goberno e o 33% para a oposición. A proporcionalidade á hora de repartir as dedicacións é a culpable da falta de acordo no pleno de organización. Tras a cuarta reunión da Xunta de Voceiros, Martiño Noriega insistía na proposta de Compostela Aberta. Non pode existir proporcionalidade pura porque non é o mesmo estar no goberno que na oposición. Por iso, a súa derradeira proposta foi 9 dedicacións exclusivas para o Executivo e 4,5 para a oposición, quedando o PP con 2, o PSOE con 1,5 e o BNG ca restante. Unha oferta que, digo alcalde, foi modificada ata cumprir co Código Ético de Compostela Aberta. 66,66% é para a labor de goberno, un 33,33% para a labor da oposición, e bueno, esa foi a proposta.
creemos que está dimensionada con acordos que estudiamos no histórico e axustamos incluso niveles e retribuciones dentro do noso código un pouco ás cuestións que foron saindo estas semanas, pero nos entendemos que máis alá non estamos mandatados para ir, e en todo caso, se a oposición cree que hai que ir máis aló, que faga ela a contraproposta. Noriega asegura que fixeron todo o que estaba na súa man para chegar a un acordo. Por iso o alcalde recoñece ter certa frustración. Unha lixeira frustración porque eu non agardaba que este tema fora un tema onde se quixera explicitar unha posición de forza, non? É dicir, esperaba, era máis optimista, pero creo que estos non son os problemas fundamentais da cidade en estes momentos, non? E creo que moitas veces forma parte máis da dinámica do que debe ser pois, a organización de traballo dunha corporación e entonces, bueno, decir, podemos defender até onde podemos defender. O alcalde invitou os membros da oposición a explicar as súas posturas e, se existe, a presentar unha posible contraproposta. E que Martiño Noriega saiu da reunión sen ter claro se PSOE e PP conseguirán poñerse de acordo poñendo unha nova oferta sobre a mesa.